O meu nome é, olá, sou Mario e tenho algo que dizer. I have a challenge for you. Fazer humor em gallegos em disfarçado de velho challenge. Olá, sou uma pessoa de menos de 60 anos que fala gallego em todos os âmbitos da sua vida. Olá, vivo numa cidade e falo gallego todos os dias sem nenhum tipo de problema. Olá, sou un galego falante que non ten que enfrontar diariamente ningún prexuízo estúpido e irracional sobre por que falo a miña lingua. Ola, tiven que experimentar a bochornosa experiencia de ter uns pais galego falantes que me negaron o meu dereito a coñecer a lingua dos meus antepasados porque pensaban que hablándome el español iba a ser moito máis intelixente, educado e cultivado. Plot twist! Son un nini noxento sen ningún tipo de formación básica para a vida e sen nada que aportar yo ao mundo, pero monolingüe. Ola, falo el gallego e non son nin profesor desta lingua nin traballo na administración. Ola, son unha persoa viaxada e que foi ver mundo para abrir a mente e falo el gallego. Ola, non sei bailar unha muñeira, non como percebes, nin sei tocar a pandereta, e falo gallego. Ola, son políglota e ainda así escollo empregar diariamente o galego como miña lingua vehicular. Ola, son unha persoa que decidín recentemente empezar a falar el gallego na miña vida cotiá e ninguén me pregunta constantemente preguntas estúpidas sobre por que decidín empezar a falalo. Ola, non son gallego e non teño nada que ver ca galaesia e decidín comezar a aprender esta lingua porque é unha lingua. Ola, falo galego e nunca me preguntaron si me sei expresar ben en español deses. Ola, gosto de falar gallego e de defender esta lingua e non teño a necesidade irrefreável de gritar Galiza Ceibe Poder Popular a cada concerto que vou. Ola, falo el gallego e son español. Que risa todo isto, verdade, eh? Bueno, espero que vos parecera gracioso non. Que isto é todo de risa, que é todo ficticio, é así. Jajas. E se tedes alguna outra idea de como facer humor en gallego sen disfarzarvos de aldeana de 87 anos, pois facedes e tweets, é así, e historias, e de todo, co hashtag ese que, non sei, pon algo así de viejunos, é así, non sei como era. Bueno, aquí está, xa acabar vídeo. Abur, chuses, hablantes de gallego, no hablantes de gallego, separatistas, extremistas, sectistas, abures.